A min que mouseme un piso inteiro, tío. En serio? Sí. Estuve en como 2 semanas pedíndolle calzoncillos aos meus colegas, tío. Non tiña nada. Perdín todo. Ojo a esto, Vixiade ben as lavadoras. Un piso de alquiler, tal, míticos pisos na Coruña, Gra de Lorzán. Estábamos estudando e cando poñíamos a lavadora e tocábamos o fregadeiro, daba calambre o fregadeiro. Algo había aí, non había toma de terra. Pois un día, instalación eléctrica, pum, co meu compañeiro dentro, dormindo. Eu marchar a clase e nesto me chama Juan, o meu compi. Que coño pasou, non sei que, tal. Taba o tipo, cabata dos ergas, en calzoncillos, saiu a rastras do piso, o piso ardendo, toda a miña habitación e o meu salón calcinados, tío. Non Teño te unha foto creo. despois ensino. Hostia. Flipas, calcinados, e eu perdín todo. O outro lado que estaba Juan, el recuperou casi todo e tal, pero ardeu totalmente por instalación eléctrica, tío. Devolvernos ata fianza. Sí, hombre, normal. Sí, tío, e eu, ese foi un hostiazo, tío, na miña vida e toquei moito fondo, tío, porque, hostia, imagínate, sin nada, absolutamente nada, perdín 2 guitarras, ordenador, un teclado, un piano, teclado, todo, recordos que tiña canda min, toda a roupa, unha locura, tío.